O Deportivo B fixo valer a súa calidade e sobre todo a súa efectividade para derrotar o Céltiga por 2-1. Os de Tito Ramallo amosáronse contundentes e sobrios en defensa, agardando crear unha ocasión que desnivelara un encontro bastante igualado no primeiro tempo. E cando a tivo, no minuto 35, Richie non a desaproveitou. A pesar do mazazo anímico que supuxo o gol na contra, Iago Paz dispuxo unha boa oportunidade para empatar antes do descanso, pero non foi quen de materializala. Tampouco atinou Beni no 53, o rematar alto un córner botado por Óscar Río. Entón os nervos pola necesidade de puntos comezaron a facer mella no Céltiga e o Deportivo B soubo sacar proveito da situación. Con tranquilidade foi pouco a pouco impoñendo o seu dominio e tivo a súa recompensa no minuto 59. Raúl incrementou a vantaxe coruñesa tras recibir un pase de Luis Ángel. Semellaba que o encontro estaba xa sentenciado cando o colexiado sinalou penalti nesta acción na que lle amosou cartón a Castillo. Era o minuto 82. Hugo recurtou diferenzas pro Céltiga, pero foi un gol estéril, xa que o equipo de Antonio Gómez non logrou evitar a derrota. Unha derrota que mete o conxunto da illa en descenso e deixa o Depor B máis líder. En todo momento o equipo creo que deu esa sensación de primeiro moito sosiego, moita tranquilidade, e eso a eles penso que non o esperaban e bueno, a partir de aí non tivemos moita prisa por chegar arriba para non precipitarnos e cando o fixemos creo que o fixemos con claridade e por eso foron os 2 goles. Estamos en situación difícil, pero bueno, na primeira parte non creo que fose xusto de todo o resultado, o gol deles, incluso chegamos nos máis veces ao área e todo, pero bueno, con fallos defensivos que temos, pequenos detalles durante toda a temporada e que nos fan estar así, pero eu creo que é un pouco de mala sorte, nos plantamos de cara ben e creo que merecemos máis.